O programa rural activo da Xunta de Galicia céntrase en favorecer o acceso ao mercado laboral de persoas desempregadas, ao tempo que reforza a prevención de incendios forestais e a conservación do medio rural. El Ousame son 5 os beneficiarios deste plan, contratados a xornada completa durante 9 meses. Ademais da limpeza de montes, realizan labores de xestión da biomasa forestal e mantemento e conservación de espazos públicos. Este programa de rural activo, pois, sobre todo conseguimos dúas cousas, non? En primer lugar, darlle traballo a persoas desempregadas, en este caso a cinco traballadores que durante 9 meses pois, nos van a acompañar facendo as labores de desbroce e limpeza das franxas para a prevención de incendios. E en segundo lugar, pois, eso mismo, non? Estamos en época estival, para un concello como a nós sería complicadísimo asumir todo este traballo de limpeza e poder facer a prevención de incendios que é tan importante agora no verán na época na que estamos. A Xunta destinou máis de 84.000 euros ao Concello de Lousame para a contratación destas 5 persoas. A achega enmárcase no investimento de preto de 800.000 euros que supón este programa na comarca do Barbanza con 45 beneficiarios. Estamos a falar que nesta comarca do Barbanza son 11 concellos os que solicitaron, estamos a falar de preto de 50 traballadores en global, máis de 800.000 euros. En a provincia da Coruña xa falaríamos dun investimento de máis de 5 millóns de euros. Nesta edición, o plan Suma Talento Rural Activo incorporou importantes novidades, como a creación da figura do Coordinador Municipal de Prevención de Incendios, cun contrato adicional para xestionar os equipos de traballo e complemetouse o programa formativo con materias específicas relacionadas cos lumes, o uso de maquinaria e ferramentas forestais e a seguridade no desenvolvemento destes traballos.